O outro día estaba vendo unha das conversas da Lobeira Today en torno ao humor en Galicia e puxeme a pensar se era iso de que o humor tópico era un elemento que se daría sempre e se había cabida para un humor político. E lembreime de algo maravilloso que houbo durante a miña posadolescencia e durante o que ven sendo o bipartito en Galicia, que foi a revista Retranca. A revista Retranca nace no ano 2007 e morre no ano 2012 e pretende ser como El Jueves, pero en Galiza e un pouco mellor. Bueno, digo de un pouco mellor porque trata temas moito máis cercanos como son os nosos. A revista Retranca meteuse co bipartito no seu momento, facendo humor sobre Anxo Quintana. Acordadesvos de Anxo Quintana? A esperanza chegou ao noso lado. Como lle din? Como se chama? Como lle din? Quen? Como se chama? Quintana! Quintana! Meteuse con Fraga, que é un clásico do humor galego, meterse con Fraga, pois a revista Retranca metíase con Fraga. Dixen xa que se metía con Fraga, chistes sobre Fraga. Despois había números temáticos en torno a temas do momento, como son as oposicións, o bilingüismo. Joder, acordadesvos de Galicia bilingüe? Alguén se acorda de Galicia bilingüe? Pois moitísimas gracias. Dende hai 20 minutos estamos a recibir moitísimas chamadas de xente queixándose polo tratamento que dieron vostedes á manifestación de onte. É dicir, onte o que houve en Santiago foi un grupo de persoas numeroso, tan numeroso como que a Quintana estaba chea, aínda que a galega, pois as imaxes que deu non foron así, gritando liberdade. E para chegar a Quintana tivemos que recorrer as rúas de Santiago, protegidos polos antidisturbios, porque había unha serie de fanáticos que nos abordaban con pedras, tiraron botellas con canicas nas escaleiras para que non pudésemos pasar. Era un humor que a veces rozaba o casposo, pero bueno, estábamos en 2007 e algún chiste con tetas había que facer. Bueno, este chiste que se ve aquí sobre a lingua e que unha muller dibuixada gustalle foder polos dous buratos, pero o burato do cu é o burato do galego e ás mulleres non lles gusta foder por o burato do cu. A ver, un pouco misógino si que era. É sexofóbico. É mala idea en xeral. Un pouco de gordofobia tamén tiña, porque facer chistes con gordos é moi visual. Unha das cousas que máis me molaba eran os test que facían estilo Cosmopolitan e os cartéis de cinema adaptados a Galiza. Esta revista morre no ano 2012 cumplindo co seu eslogan publicitario: leranos de mortos que non nos lerá de vivos.